O domingo temos unha nova edición e xa será a número 43 do torneo municipal Concello de Culleredo. E como xa é tradición e xa é todo un clásico aquí no noso concello, o sorteo dos emparellamentos se fai en Radio Culleredo, aquí no estudio 1 da emisora municipal, e habitualmente se facía os mércores, pero onte foi festivo, polo tanto trasladamos ese sorteo á xornada de hoxe xoves. Precisamente para que nos explique un poquiño como será esta nova edición do torneo municipal, que ademais chega algo máis tarde do que estamos acostumados en edicións anteriores, temos aquí connosco no estudio 1 de Radio Culleredo a técnica de Xuventude e Dinamización do Concello de Culleredo, Ana Oteruelo. Que tal? Boas tardes. Boas tardes. Bueno, imagino que preparados xa para esta nova edición do torneo municipal, neste caso ti persoalmente que vas a facer bueno, algo moi importante, non? De man inocente para facer ese sorteo dos emparellamentos. Bueno, como todo el mundo sabe, venimos haciéndolo aquí desde un montón de años y no voy a ser yo la que no diga que se va a hacer aquí el sorteo. Lo de mano inocente, pues bueno, digamos que sí que soy mano inocente, pero más que nada, pues ayudando al equipo anfitrión, que ya sabes que es Meisigo, digo, perdón, Osismo, y que, bueno, pues en este momento sí que está. Creo que lo vamos a tener cerca en el teléfono porque no ha podido, por temas laborales, no ha podido estar. Entonces, digamos que, bueno, les echo una mano con este tema. Sí, precisamente me confirmou o noso técnico que sí que temos a Manuel Busto de Osismo no outro lado do fío telefónico. Manuel, que tal? Boas tardes. Boas tardes, ben. Que tal? Bueno, este ano tocoulle ao Xismo organizar o torneo municipal. Imagino que xa o tedes todo preparado. Sí, está todo máis que preparado, a verdad. Bueno, hoxe lle vai a tocar facer de man inocente a Ana Oteruelo, que está aquí connosco no estudio de Radio Culleredo, que bueno, que nada, en poucos minutos pois sacará os papeliños da pecera para coñecer os equipos e os enfrontamentos nos tres campos. Por certo, non estaba a comentar que este ano o ser o número de equipos do noso concello impar, o Meixigo, non? O conxunto convidado. Sí. Un rival complicado porque de feito estivo loitando aí na terceira división subir de categoría ata o final. Sí, en principio era un dos favoritos a subir, solo que como nos pasa a todos os equipos, ás veces tes baixas de xogadores que che marcan a diferencia e non tes a oportunidade de subir, pero bueno, se este ano non foi mal, xa que non sea pouco ben. De feito, o Meixigo foi para o Xismo un rival ata esa derradeira xornada na que aínda estaba en xogo a terceira posición. Sí, levamos como a 4 ou 5 anos xa antes de entrar na Federación e Irmandade que a aldea quedaba primeiro, pois que andaba peleando aí por quedar segundo e terceiro, sempre tiñábamos esa rivalidade co Meixigo, que nos gustaría seguir tendo moitos anos. Bueno, de momento, este ano subiron de categoría a Aldea e o Pazo, quedan en terceira, unha tempada máis Meixigo e o Xismo, que imagino serán o ano que ven os favoritos, non? Os principais candidatos a conseguir ese ascenso. Esperemos que sí, pero a chave son moitos partidos e pode pasar calquera cousa. Bueno, estaremos pendentes. Por certo, baixan Rústico Rañobre e Villacambre e que tamén imagino se marcarán como principal obxectivo de novo recuperar esa categoría. Sí, Manuel, nos escoitas? Sí. Sí, no digo que o ano que ven serán rivais vosos o Rústico Rañobre e o Villacambre. Sí, nunca me enfrentei a eles, nunca fun a eses campos, pero sí, supoño que estarán aí peleando. Se subiron a segunda é porque son equipo que sabe xogar e que dará moitas chaves, pero bueno, hai que enfrontarse a quen sea e ganarlle a todos para poder subir. Bueno, pois eso o falaremos xa o ano que ven, cando comence a Liga, pero agora centramos lóxicamente a nosa atención en este torneo municipal e, como decimos, xa non perdemos máis tempo, celebramos xa ese sorteo dos emparellamentos. Ana, si che parece, pois comenzamos a sacar as papeletas da pecera. Que conste que tenemos una pecera muy, muy bonita, que es de color azul. Así que saco el primer. Azul, azul Culleredo, ¿no? Azul Culleredo. Moi ben, azul, Uno o cor do Concello. Bueno, a primeira, pois mira, precisamente o conxunto convidado, o Meixigo. Pois aí está apuntado xa no campo 1, Meixigo contra o Xismo. Manuel, sabemos xa cal vai a ser o voso rival? Vale, perfecto, por nós mellor. Que nos levamos ben con eles e non hai fallo ningún. Equipo complicado, non? A priori. Sí, en principio sí, como se veñen todos ben, vai ser complicado ganarles. Pero bueno, nós sempre imos a ganar. Bueno, xa son equipos que se enfrontaron este ano na terceira división e que se enfrontan de novo agora no torneo municipal. Pois ese partido vai a ser o que se vai a celebrar no campo 1, Meixigo e o Xismo. Ana, máis papeletas? A siguiente. Bueno, a siguiente, a Aldea, o conxunto campeón de terceira, que xogará o ano que ven en segunda división, e que vai a xogar no campo 2 contra, bueno, temos aquí un problema, temos repetido o mesmo papeliño, Aldea. Bueno, imos a sacar outro. Portazgo Bravú, Aldea Portazgo Bravú, a Aldea contra o Portazgo Bravú. Polo tanto, no campo 2 xogarán a Aldea e o Portazgo Bravú e, lóxicamente, no campo 1, como dicíamos antes, Meixigo e o Xismo. E nos queda únicamente pois comentar que o seguinte no campo 3 será o Acia Dama, o equipo que se vaya a enfrontar contra o único equipo que nos queda, o Boedo. Polo tanto, temos xa o Boedo e o Acia Dama, que serán os equipos que xogarán en ese campo número 3. Manuel, polo tanto, xa podemos confirmar campo 1 Meixigo o Xismo, campo 2 Aldea Portazgo Bravú e no campo 3 Acia Dama Boedo. Que che parecen estes enfrontamentos? Pois a verdad gústame moito. A verdad están moi moi ben. Creo que van calquera dos tres campos van estar reñidos, sobre todo un e o dous. Bueno, eu creo que van ser dous partidos moi chulos de ver. O terceiro, bueno, andará non creo que dea sorpresa, ojalá se dera a sorpresa, pero extrañame. Bueno, partidos, penso eu que bastante igualados, non? Hacia Dama, Boedo. Sí, máis menos vai igualada a cousa, eh? A verdad. Aldea Portazgo Bravú, tamén dous equipos fortes, e o Meixigo Xismo, pois aí tamén loitando, non? Por subir de categoría. Sí, esa revancha da Liga. Pois a ver si podemos en este caso conseguir que sexa o Xismo o que remate por diante. Pois Manuel Busto, non te quitamos máis tempo. Moitísimas gracias hoxe por estar en este sorteo, aínda que fora por teléfono, aquí nos micrófonos de Radio Culleredo, que penso que Ana quere falar contigo. Nada, nos vemos el domingo a primera hora para el montaxe. Vale, sin problema. Vale, moitas grazas. Gracias, un saúdo. Moitas gracias a todos. Ata logo. Chao. Bueno, Ana, me dicías que, bueno, xa temos os emparellamentos, xa temos cales serán os partidos. Hai que dicir que o torneo comeza ben cedo, como acabas de comentar. Exactamente, comenzaremos a... Bueno, ellos empiezan a las 9:30 presentando los credenciales, pero nosotros quedaremos el equipo directivo, que en este caso es o Xismo, e parte del Concello, pues para o montaxe bueno, del torneo, que lleva lo suyo, porque bueno, es un montaje que se hace el mismo día y se desmonta el mismo día y al ser tan temprano, pues bueno, pues es una hora muy temprana. Bueno, o escenario será o mesmo que lembro fai 2 anos, non? 2 Ali en anos, Celas. 2 anos en Celas, sí, en Celas de Peiro, que bueno, tenemos la suerte que es un sitio cubierto, aunque bueno, digamos que la zona de tirada está totalmente descubierta, pero bueno, ya lo tuvimos ahí en el 2025. E como sempre decimos, pois seguramente vai a ser moito traballo. É complicado que o equipo que organice gañe porque hai que estar a moitas cosas a la vez, non? Pues sí, la verdad que sí, es bastante complicado porque está muchas cosas, pero bueno, también tenemos de tener la ayuda de los técnicos municipales y de la concelleira, que en ese momento, pues bueno, está desde primera hora de la mañana con el equipo directivo. Bueno, nos comentabas antes a micrófono pechado, antes de entrar aquí no estudio, que non sei se o tempo vai a acompañar. Sí, bueno, creemos que va a llover, pero a lo mejor no llueve demasiado. Pero bueno, lo bueno que tenemos es que está cubierto, con lo cual no tenemos problema de mojarnos a la hora de las tiradas, ¿no? Y nada, pues animaros a todos los oyentes a que si os apetece venir, ver una cosa diferente, un deporte alternativo que es siempre, siempre, siempre es de agradecer y sobre todo, bueno, pues el ímpetu que les ponen los equipos, que me parece que estar clasificados y, como bien decías tú, lo hemos tenido que hacer un domingo porque, bueno, los sábados están últimamente muy completos todos. Sí, de feito estaba comentando antes que precisamente o día antes, o sábado 27, se celebra ese campeonato de seleccións en lo que tamén temos a xogadores do Concello. Sí, es que, bueno, hemos encontrado una fecha un poquito así al final, hemos tenido que ser un domingo porque tanto anterior como posterior a esta también tienen más competiciones, con lo cual, pues bueno, ellos quieren participar, nosotros estamos por la labor también de que ellos nos digan las fechas que les viene mejor. Ademais, xa prácticamente podemos decir que isto é unha despedida, es poñer o punto e final á temporada para ya coller vacacións. Efectivamente. Que son necesarias, e sobre todo merecidas. Pois Ana Oteruelo, moitísimas gracias hoxe por achegarte ata aquí, ata Radio Culleredo, por facer de man inocente en este sorteo. Bueno, pois que todo vaya ben. Cando queras, pois aquí estamos. Moitas gracias a vos.